As nenas e nenos de 5 anos do Colexio de Esteiro vanvos a explicar como fixemos esta peli. O primeiro é... Unha historia. O guión da película. A peli era de Ariel. Pero nós cambiamos un pouco. Cambiamos a bruja por 2 demonios. O príncipe era Sideo. Las irmás eran deportistas. Que temos a historia, necesitamos... Actores e actrices. Es importante ter... A cámara da profe Raquel. E tamén nós. Necesitamos unha editora que foi a profe Raquel. Se necesitamos perruca e tamén disfraces. Y también, a ver, no me acuerdo. Chiva, Sofi. Maquillaje. Una plaqueta. Unha plaqueta do chan. Que necesitamos? Una plaqueta. Unha? Plaqueta. Usamos madera verde. Aquí tiñamos o vestiario, onde nos cambiamos a roupa. Profe, onde non me quitan os tempos? Claro, bueno, podelos deixar, Lola. Sofía, este programa... ¿Qué le pasa, Linda, en la serie? Como me deixades en brazos magos. Sí. No, mamá. Cando acabamos de facer unha peli, haina que montar nun ordenador. Para que xa temos a peli rematada, xa podemos vela. Espero que os guste. Acción! Estes son os mellores amigos. Ese é un peciño aplaude. Eu son un pouco agresiva. Acción! Outra vez. Ya. Juntos vivimos mil aventuras. Ariel, mira para min. Ya. Juntos vivimos mil aventuras. Todos vivimos en mil aventuras. Todos vivimos en mil aventuras. Tan forte era aquela tormenta que o príncipe non daba aguantado no barco e o barco volcou coa tormenta. Deixa de caer o barco. Ora, necesito unha bola para a sereiña Ariel. Repite. Cámara. Eu non quero pelexar, pero aí veñen as miñas fillas. Acción. Eu non quero pelexar. Pero de repente comezou unha tormenta.
Son os demonios malos, malísimos. O príncipe bebeu aquela poción que lle deran os demonios e caeu rendido no chan. Cando o príncipe recuperou a voz, o primeiro que lle dixo a Ariel foi: Marcos, veña. Está ben. Le pon... Unha tela verde que sirve para saber... Que temos aí? Un demonio. Eu que sei. O primeiro...